Neste momento estou traballando nun volume de relatos que espero entregar en primavera Xerais, que provisionalmente leva por título Coitelo en novembro, recollerá como 30 e tantos relatos. A máis grande parte deles están publicados en revistas e algúns lugares de acceso non fácil, pero estou escribindo unha historia de continuidade que os una, e ademais irán 4 ou 5 relatos inéditos. Un deles, que é o que estou escribindo neste momento, chamase Karl e Charles conversan no Red Lion. Karl e Karl Marx. Este ano foi o 160 aniversario do Manifesto Comunista, que é do 48, e Charles Darwin, e no ano próximo celebraremos o 150 aniversario da orixe das especies. Dous libros revolucionarios. Eu non sei se eles encontraron no Red Lion, pero eu supoño que sí. Tamén estiven preparando estes días unha selección de poemas meus que aparecerán en un libro en inglés que se vai editar a finais do 2009 ou principios do 2010, que é un libro de poesía galega de mulleres deste século. Entón, digamos que son as dúas cousas que máis me ocuparon. Tamén estou coa edición en castelán da Cabeza de Medusa, que acaba de saír en galego, sairá en castelán aproximadamente dentro dun ano, pero xa está en produción. Entón, digamos que entre preocuparse, porque parece que unha vez que un libro está escrito, pois xa non hai que preocuparse del, pero ás veces hai que preocuparse das traducións e estas cousas, e sobre todo os libros novos, que é algo máis gratificante, aínda que tamén ten a súa complicación. Pois digamos que estas son as cousas que me ocupan neste momento.